A flota de artes menores da provincia terá unha nova opción de pesca coa apertura da campaña da Xarda. A pesqueira iniciarase o 17 de marzo e os profesionais agardan que este ano apareza o verdel. Avanza o ano e con el vanse iniciando diferentes campañas que abren o abano de posibilidades para os profesionais do mar. O colectivo de artes menores da comarca e da provincia ten marcado en vermello o 17 de marzo, día no que comezará a pesqueira da Xarda. Xa abre a captura, a ver se hai, porque levamos 2 anos que non hai nin rabo de peixe. Están fixados os cupos, pero o que está fixado é que aparezca a Xarda, porque levamos 2 anos que non se gasta, pero nada, gástase moi pouquiña parte da cuota. A Federación Provincial ten xa pechado o funcionamento da campaña, no caso de que este ano o verdel si apareza pola zona. Para a pesca dirixida hai 2000 kilos por home e día hasta un máximo de 10 kilos, por semana, perdón, hasta un máximo de 10.000 kilos e despois para ocasional hai 3000. O que pasa é que cando van a dirixida poden ter os mesmos kilos uns que os outros. Polo que afirma que agora falta esperar a que se abra a época de capturas e que apareza a Xarda. Vamos a ver, isto é como todo, fíjate, ahora aquí que nunca se dou en este tempo que aparecera bocarte. E a Xarda, vamos a ver, botamos uns anos que había un problema, sempre había moita discrepancia porque non había cuota e había moita, o sea, a Xarda non duraba, cando iban a dirixida, sobre todo ao Cantábrico, duraba 3 días, 4 días, en cambio agora está sobrando, pero, home, nós o que queremos é que veñan esas campañas de que se agote, porque claro, inda que dure pouco, se a colles, é ganancia. Agora, se temos a cuota e non a gastamos, pois é un problema. Ao ser un peixe estacional non sempre aparece por augas galegas. O reparto de 50 por 50 é tamén un pouco polos que quedan aquí todo o ano, que non van á dirixida, para que lle quede cuota, porque outros anos que se repartía ao 70-30, resulta que se gastaba de arriba e aquí prácticamente non lle quedaba absolutamente nada. Viñan nas vetas e tiñan que tirar ao mar e tiñan porque non se podía vender. Entonces é interesante que se gaste a cuota e que quede tamén para os que están todo o ano para a pesca accidental. E sostén que antes de que a Xarda escaseara nas lonxas da comarca, a época na que acostumaban pasar polas costas coruñesas era no mes de marzo. A dirixida xa collen este tempo, o sea, tan pronto como abre, este ano é o 17 de marzo, suben para arriba e gastaban nada. Parecía que creo que ahora mismo as perspectivas é que o arrastre, polo que din aquí no País Vasco, que está xa pescando moita. Entón, a ver se temos suerte e hai algunha e que baixe tamén para baixo para que os que andan aquí ao día, que non van ao Cantábrico, que tamén a podan pescar aquí. A campaña pecharíase cando se consuma a cota fixada inicialmente, pesqueira na que poderán participar unha vintena de embarcacións de artes menores de Porto do Son.